Pois todo presto disposto para chegar a ese minuto final. O tipo máis feliz de Galicia agora mesmo, este home que están a ver aí, Iván no quinto chanzo, gustoulle traballo, 4 días, 4 finais, e ao final a cuarta foi a vencida, pero oye, igual vos chegades ao plató e o primeiro día xa bicades o santo. Xa sabedes, se queredes probar sorte, 618-388-087. E podedes optar, como Iván, a un gran bote que hoxe está en 23.500 euros. Aí o vemos. Aí che van os cartos, Iván, vai pensando na reforma, como empezarías, o tellado, cociña, illamento... Imaginaste sair daqui con 23.500 logo de todo o esforzo? Sería maravilloso. Home, sería un final fetén. A mí sí, máxico, vamos. Pois para iso, xa sabes ti e tamén os da casa. Imos facer 5 preguntas, por cada acerto asegurará 100 euros. Pero se acerta as 5 preguntas, unha de cada categoría, levará ese bote de 23.500 euros. Categorías, por certo, que hoxe son estas que vas ver, Iván. Xogaremos con turismo, internacional, semana, Santa e Viveiro. Os preparado? Veña. Pois veña, moita sorte. Viñas. E tempo, turismo. Que cidade galega ten como eslogan turístico donde vive la Navidad? Vigo. É correcto. Internacional. Quen é o autor da letra de A Internacional? Paso. Non é correcto. Semana. Que cidade española celebra a Semana Negra dende o ano 1988? Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo, xa levamos 2 pasos aí e preguntamos nesa categoría de internacional quen é o autor da letra da Internacional. Tamén buscamos unha cidade, Iván, cidade española que celebra a Semana Negra dende o ano 88. E imos agora con as categorías de Santa e de Viveiro a ver como se nos dan. Continuamos? Veña. Pois veña, ben atentos. E tempo, Santa, no escudo de Santander, que monumento aparece? A ponte. Non é correcto. Viveiro, político e poeta do romanticismo que preside a Praza Maior de Viveiro, localidade onde naceu. Paso. Paramos o tempo, paramos a falta de 24 segundos e temos que pensar nun político e poeta do romanticismo que preside precisamente a Praza Maior de Viveiro, que ademais foi onde naceu. Pensa en algún persoeiro importante que asocies a Viveiro e que pode estar nesa Praza Maior. Ademais, en Santa, que monumento aparece no escudo de Santander? Voltaremos agora a preguntarche polo autor da letra da Internacional e tamén por esa cidade española onde se celebra a Semana Negra dende o ano 88. Preparado? Veña. Pois veña, ainda quedan 24 segundos, fai bo uso deles. Tempo. Internacional. Quen é o autor? Perdón? Antonio Machado. Non é correcto. Semana. Cidade española? Valladolid. Non é correcto. Santa. Paso. Que monumento? Viveiro. Paso. Internacional. Márquez. Non é. Semana. Valencia. Non é. Santa. Paso. ¡Ay! ¡Tempo! ¡Magua, magua, magua! Tiñamos aí moita conta pendente desa segunda volta. Tentou non aí lanzando unha resposta que outra, pero finalmente non nos enterou ningunha. O autor da letra internacional é Eugène Potier. Xixón era a cidade onde se celebra a Semana Negra, onde se fala moito de novela negra, de novela policíaca, todo un referente dentro do sector, e en Xixón, aquí en Asturias. En Santander, o monumento que aparece é a Torre del Oro de Sevilla, que fai referencia a esa reconquista de Sevilla por mariñeiros cántabros, que tamén estiveron implicados nese feito histórico, e Nicomedes Pastor Díaz é o persoeiro que preside esa Praza Maior de Viveiro, que era a última pregunta destas 5. Inda así, Iván, conseguiches chegar ao quinto chanzo, que está moi ben, e marcha de aquí con cartiños, 100 euriños que van para Ames. Canta, Iván, ben xogado meu, un placer terte aquí no programa. E vos, os da casa, seguimos agardando por máis atrapas, máis preguntas, e por vos tamén aquí do plató, que en da casa non faltedes, o bote estará en 23.800 euros. Ata festa!